Bergantiños, lugar de Moraime en Muxía, e terra de Bergantiños son topónimos que recordan os Brigantini, latinización dos brigantes, que terían o seu centro en Brigantium, onde César desembarcou. En nome da ciencia lingüística hai que empezar por dicir que Brigantium nada tivo que ver na orixe do actual topónimo Betanzos. E tamén hai que dicir que na lista de pobos galaicos que deixaron os romanos non figuran os brigantes, pero que ese Brigantium do que si falan estaba en terras do pobo dos Artabri ou Arrotrebae, nas Rías Altas. Hai, en cambio, brigantes en Irlanda e Britania. Na antiga Galia houbo unha Brigantia, que hoxe é Bregenz, en Austria, e un Brigantio, que hoxe é Briançon, en Francia. Na mesma familia os galegos temos, na Serra de Queixa, o Corgo de Berganzo e o Cabezo de Berganciños. Os vascos de Álava teñen Berganzo e Berganza, e os portugueses teñen Braganza. O que sabemos certo é que da raíz indoeuropea breg temos a base céltica brig, que significa altura, elevación, e tamén xa vila ou poboación que escolle a altura de fácil defensa, é dicir, o castro. Brigantium, polo tanto, debe ser unha vila alta, como a quen di unha vilouta, e os brigantes poden ser os desa vila alta, os que viven na altura, os da montaña. Pero tamén pode entenderse esa altura no sentido de que os brigantes e brigantini se chamen a si mesmos ou sexan chamados os altivos, os nobres ou os poderosos. Da mesma raíz é Bergidum, hoxe Bierzo, e poden selo Bergaza, Bergazo e Bergaña. Ben falado. Os príncipes e as princesas viven nos castelos. Insecto pequeno de cor negra que garda o alimento do verán po inverno. A formiga. Paxaro que é símbolo da paz. Bomba. Animais que voan e que fan niños. Paxaros. O que usamos para xogar son os Xoguetes. Es como sabes. Bergantiños élles unha terra farturenta e por iso está habitada dende antigo e ten un nome tan antigo como acaban de ver. E que di o refraneiro de Bergantiños? Pois di que é terra rica en mel, en cera ou en liño. Quen queira vivir en Bergantiños ten que tratar en mel, en cera ou en liño. Hoxe temos 4 denominacións de orixe de queixos, ningunha de Bergantiños. Pero miren, en 1975, en Carballedo, provincia de Lugo, aínda corría este refrán: os mellores queixiños, Curtis, a Ulloa e Bergantiños. E hai máis. Pois sí, o cantigueiro galego di unha cousa moi curiosa: para cantar Bergantiños, para bailar Mariñáns e para cortexar as nenas, que vivan os couteláns. E quen son os couteláns? Os couteláns son os do Couto de Palavea, preto da Coruña. Polo tanto, Bergantiños, rico en mel, en cera, en liño, en queixo e en bos cantadores. Agur.